adoptar unha política en materia cultural diferente, atenta ao sector cultural galego e que atenda as potencialidades dos circuitos culturais que, mediante unha política orzamentaria equitativa e redistributiva de verdade, axudase a parar a precariedade que padece o sector e que se puxesen os piares para que o acceso á cultura sexa un directo e non un luxo destinado ás billeteiras máis nutridas. A nosa interpelación partía do feito de que a Real Academia Galega é unha das institucións máis relevantes e importantes no que atinxe a investigación a prol da lingua, a literatura e a cultura galegas. E pretendía, antes de que entrasen os orzamentos do ano 2013 neste Parlamento, chamar a atención sobre a necesidade reclamada polo propio presidente da institución de que se o Goberno central practicaba recortes que poñían en perigo o correcto funcionamento da institución, debía ser a Xunta de Galicia que compensase esa perda de recursos. E solicitábamos que recibise o mesmo trato que as súas homólogas vasca, catalá e valenciana. Isto é, que recibise o mesmo respeto institucional por parte da Xunta de Galicia. Na súa resposta ao conselleiro de Cultura e Educación expresaba, e cito, a máxima consideración que a Xunta outorga á Real Academia Galega, que se felicitaba polo sentido do traballo da Academia e que coincide, dixo o conselleiro, co esforzo diario da Xunta de Galicia pola difusión, a promoción e o fomento do emprego do grande piar do noso patrimonio cultural e da nosa identidade como povo, a nosa lingua propia, o galego. E mesmo destacaba a importancia da Real Academia Galega sendo a segunda academia da lingua máis antiga do Estado. Estas declaracións son dignas de maquiavelismo político. Se xulgamos polo que aconteceu despois co recurso que presentou a Xunta de Galicia, a sentenza do Tribunal Superior de Justicia de Galicia que invalidaba o decreto do plurilingüismo, se xulgamos o que aconteceu despois co recorte orzamentario en materia de cultura para o 2013, onde de 79 millóns no 2012 pasamos a 61 neste ano, así como que imos relatar brevemente sobre o orzamento dedicado á Real Academia Galega. Ademais, na súa resposta o conselleiro aproveitaba para informar de que este xoves o secretario xeral de Cultura, o secretario xeral de Política Lingüística e máis eu como conselleiro teremos a oportunidade de participar nunha reunión de traballo, unha máis, cos representantes da Real Academia. Ben, que aconteceu? Primeiro, sucedeu que en vez de realmente reunirse para traballar e negociar, semella, tal como acontece en todos os eidos onde debe existir negociación, que ou ben non se adquire ningún compromiso concreto porque xa se sabe o que se quere impoñer en realidade, ou ben levas un documento escrito para impoñer determinadas condicións. Neste caso temos o convencemento de que a xuntanza dese xoves de decembro de 2012 se inscribe neste no primeiro caso, na primeira das opcións, considerando que se desprendeu das declaracións realizadas polos protagonistas. O presidente da institución amosaba que non se chegara a nada en concreto e que non quedara ni siquiera concretada ninguna cifra e ningún compromiso. Mentres, o conselleiro declaraba o mesmo que nos respondera a nos na nosa interpelación, toda unha cantinela sobre o suposto esforzo da Xunta, sobre o compromiso da mesma e sobre o fondo respecto á Real Academia Galega. Ben, nesa xuntanza de traballo consideramos que o conselleiro xa sabía que cantidades manexaba para a Real Academia Galega en cuestión orzamentaria e non concretou nada porque o que procuraban en realidade vostedes era deixar o papel protagonista para o presidente. Porque, de feito, xa aí, nesa xuntanza de decembro, anunciaban un encontro posterior ao 6 de xaneiro de 2013. Pois ben, nos orzamentos que presentaron vostedes aquí nesta Cámara, antes de que rematara o ano, otorgábase á Real Academia Galega unha cantidade de 287.865 euros. Cantidade ridícula, e que, ademais, amosa unha falta de respeto tremenda á Real Academia Galega, considerando todas as peticións que estaba realizando. E dicimos que vostede seguramente sabía a cantidade e que non anunciou na xuntanza que tivo co presidente da institución, porque senón iso sería un escándalo neses días. Temos sobradas probas da artimaña da dereita e consideramos moi probable que todo foi unha manobra para resaltar o rol salvador, salvapatrias e protagónico do presidente da Xunta de Galicia. E non é de extrañar por iso que a propia prensa destacara Feijóo conseguiu chegar hasta os 520.000 euros. Pero, aínda así, a pesar dese anuncio, dita cantidade é insuficiente. A nosa moción inscríbese nunha necesidade, polo tanto, demostrada, e non nunha ocorrencia do noso grupo parlamentario, de que a Real Academia non conta cun apoio nidio e claro por parte da Xunta de Galicia e que é preciso resolver a súa situación económica e achegar estabilidade financeira, unha materia pendente de todos os gobernos.
Non pode ser que a subsistencia económica dunha institución cultural da relevancia da Real Academia Galega dependa da vontade puntual dos representantes políticos de turno. E non é de recibo que cada ano o presidente de dita institución se teña que ver na obriga de sair públicamente para expresar a súa queixa e así ver se se comove a dureza do corazón capitalista ultraliberal dos adoradores do austericidio. Por tanto, incidimos de novo na necesidade de que a Real Academia Galega reciba o mesmo trato institucional que as súas homólogas catalá. Lembramos que no 2012 recibiu da Generalitat máis de 5 millóns de euros e da Vasca, que recibiu máis de 1.300 millóns. E que a cantidade que lle conceda a Xunta de Galicia sirva para compensar a perda de recursos por parte do Goberno do Estado. E tamén a nosa moción está para impedir que cada ano teñamos que contemplar imaxes que non proceden cando existe o debido respecto institucional. Propoñemos un marco de financiamento plurianual acordado coa propia Real Academia Galega para que se favoreza a estabilidade e se garanta a continuidade tanto en materia de funcionamento das diferentes seccións e seminarios de traballo como para o mantemento da plantilla de investigadores e investigadoras e demais persoal da institución. Estou a piques de rematar. Pero antes de rematar, quixera dicir, vostedes, aquí, o señor Rueda, falou de diálogo institucional, de cooperación, pois vostedes néganse a apoiar a petición de indulto para David Reboredo, aducindo un argumento tan pueril e tan absurdo de que non apoiades porque a oposición non apoia as vosas iniciativas. Pero hai unha diferenza. Esta demanda apela a dereitos humanos e a liberdade de unha persoa. Non é un xogo entre política sí e política non. Pero vos, ademais, decides isto porque a nosa política é contestataria e diferente e alternativa a vosa. Pero, desde logo, cando falamos da petición dun indulto e dunha persoa, da súa liberdade, eu considero que por riba de todo debería estar iso, sobre todo cando está argumentado que todo o mundo a apoia. Nada máis. Gracias, señor Ron. Para defensa da súa emenda, por Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señora Pontón. Moitas grazas, señor presidente, señoras e señores deputados. Tratamos hoxe aquí, a través dunha moción que neste